Moi bo día a todas e a todos. Gracias por asistir a esta rolda de prensa no que queremos presentarvos o segundo dos espectáculos que traeremos nos vindeiros meses o multiusos do SAR despois do concerto xa anunciado de Tribalistas nas semanas previas. Acompáñame Tive, da produtora Suite Nocturna. E como podedes ver xa nos cartéis, o segundo dos concertos que teremos en SAR será o de Helloween. Falamos dun dos referentes do heavy metal máis considerados, unha banda que naceu, coido que na década dos 80, que se nos puñemos puretas, non podíamos falar especialmente de heavy metal, sino de speed metal melódico alemán, pero que é unha banda xa consolidada que ten vendido millóns de discos, ten publicado 15 traballos ao longo da súa trayectoria, 3 álbums en directo. A xira que chega a Compostela é unha xira especial porque de alguna maneira reúne a todos os membros da banda, tanto os actuais como os orixinais, e deste xeito a banda terá en Santiago no escenario a 2 vocalistas e a 3 guitarristas interpretando os temas máis importantes da súa historia. Comentábame Tive que este é un formato que estivo ano pasado en Madrid con gran éxito, 14.000 persoas de público, e que este ano temos a sorte de ter en Santiago de Compostela. Os detalles vai vos dar el. Sí que me gustaría decir que a data é o 26 de outubro e que de alguna maneira este anuncio, igual que o de Tribalistas, incorpórase ou contextualízase dentro dunha aposta pola recuperación do multiusos como escenario tamén de eventos, que incide na necesidade tamén de fixar os eventos dentro de períodos de desestacionalización do turismo, para alguna maneira mesturar, por unha parte, o impacto cultural dos mesmos e por outra parte a necesidade de xerar unha oferta sostible no tempo que de alguna maneira siga mellorando esas cifras de desestacionalización que vimos notando nos últimos tempos, independentemente dos picos de verán. Non vai a ser o único evento, estánse traballando para pechar outros eventos tamén para final de ano, principios do ano que ven, que evidentemente volos anunciaremos. Pero, bueno, tanto o concerto de Tribalistas no seu momento como de Helloween son nomes que nos estamos convencidos que atraerán espectadores non só da cidade ou do país, senón de diversas zonas do noroeste peninsular, e este tamén é un dos retos de cara a fixar este tipo de dinámicas. E, bueno, pola miña banda, cederlle a palabra a Tive, que vos dará máis detalles e nos poñamos o vosso dispor para calquera pregunta que querades facer. Bos días. Como decía o alcalde, é unha xira moi especial porque se trata da reunificación dunha banda mítica deste estilo, coñecida por todos os seguidores, tanto do rock como do heavy. Con máis de 30 anos de trayectoria, volve outra vez os palcos para facer esta xira moi especial con única data en España, que é moi exclusiva esta actuación. Na única data en España de 2017 congregou a 14.000 persoas en Madrid. Este verán estuvo no Festival Rockfest de Barcelona, que é a segunda data que fixo no país, actuando ante máis de 25.000 persoas. Entón falamos xa dunhas cifras dunha banda de primeiro nivel neste tipo de música. Gostamos moito da política tanto que está seguindo nas festas do Apóstolo, de cubrir varios espectros de público distintos. Como decía Martiño, despois do concerto de Tribalistas, que é un estilo totalmente distinto, que vai reunir a xente que gosta ese tipo de música e tal, Halloween, un concerto totalmente distinto para poder chegar ao maior tipo de xente posible, que ya, como igual que nas festas, temos o concerto de Rubén Blades, o día seguinte un concerto de rock, despois Rosalía un concerto totalmente distinto. Esa é un pouco a idea, de poder cubrir todos os espectros os maiores posibles dentro da música, sempre con cousas de calidade e que sexan referentes no seu estilo. Estamos a falar, Tribalistas son un referente no seu estilo e Halloween tamén o é. Un concerto de casi 3 horas, en teoría de 3 horas, por aí van dar a cousa, que fai un repaso a toda a súa trayectoria,
como decía Martiño, máis de 30 anos de discos, ten máis de 15 discos publicados en directo, é unha banda cun directo de prestixio, recoñecido. As críticas do concerto en Madrid, puxemos algunhas fotos, sabedes como estaba o Wizzing Center, que é o recinto coberto máis grande de España, xunto co Palau Sant Jordi, estaba a reventar. Para todos os fans vai gostar dese concerto porque fan un repaso de 3 horas de toda a súa trayectoria. As entradas van a sair a venda xa esta mañá nas plataformas de Tiquetea, todos os soportes. Nuns días incorporarás tamén a taquilla. Contamos recibir xente, como decía o alcalde, xa non só de Santiago, de Galiza, vai ser de toda España. Un sábado vai viaxar xente de toda España, un público que se move moito para este tipo de concertos, e máis cando saben que son citas que non se sabe se van a repetir. Entón, bueno, contamos esa afluencia de xente de todo o país. Pouco máis, animar a xente que veña, de volver a recuperar o Multiusos para estes grandes eventos, e que pouco a pouco se vayan animando outras xiras que se ven que o público responde, virán segurísimo máis xiras de nivel de todos os estilos para a cidade, que creemos que é moi importante para dinamizar eso que falábamos de fora do tempo de verán, ou de desestacionalizar esa afluencia de público de fora. Se tedes alguna pregunta. Alguna cuestión que querades contestar? Canto custan as entradas? A entrada de pista e unha entrada de grada a partir de 45 euros máis gastos. Son entradas que fixa o artista porque van para todas as cidades ao mesmo prezo. Non queren discriminar de que haya distintos prezos, entón habrá unha entrada de pista e outra de grada. Cantas persoas poden acudir ao concerto? Pois vanse poñer 9.000 entradas á venda e o aforo do Multiusos. Neste concerto non vai haber Golden Ring, ne zona VIP, ne cousas desas raras. Entón, bueno, estamos a cantidade vai estar en torno aos 9.000 persoas, e ahora depende da montaxe técnica que traian, pois irá un pouco máis para arriba, máis para baixo. Moi ben. Bueno, aproveitando que estamos dos, quería tamén preguntarles polo que está a pasar agora mesmo co sistema de invitacións que puxeron para os concertos de Rubén Blades e Rosalía, porque ten causado algúns problemas fora de Santiago para poder acceder, como estábamos, non sei se están satisfeitos co sistema posto, se plantexan para o futuro cambios sobre ele. Todo gratuito ten un custo. Eu creo que a fórmula perfecta non existe. Fíxose unha aposta ao longo desta legislatura por, de alguna maneira, que a totalidade da oferta musical e cultural durante as festas fora gratuita. Iso é algo que nunca acontecera. Só hai que ver, por exemplo, os prezos que se están a por concertos de Rosalía ou de Rubén Blades, e aí faise un esforzo, evidentemente, por transversalizar uns eventos que son populares como son as festas, que hai que diferenciar destes grandes eventos que presentamos. E entón, en ese sentido, non entran únicamente o método de escolla, non se escolle únicamente por oportunidade cultural, escollese tamén despois de xuntanzas da Xunta Local de Seguridade, que de alguna maneira, ao ser eventos gratuitos, exixe unha serie de garantías de seguridade no acceso, e que entendía que o sistema de invitación previa ou de entrada previa gratuita era o sistema de máxima seguridade. A ninguén se lle escapa que iso provocou o primeiro día a aglomeración, se ninguén se lle escapa que limita bastante o acceso a xente que non é da cidade ou da contorno ou da comarca. Bueno, pois todo gratuito ten tamén os seus custos. É certo que o gratuito tamén nos impedía aproveitarnos da plataforma da Fundación que emprega o Concello para os auditorios, porque ten que ter un custo de entrada, vai a porcentaxe, e é certo que podía ao mellor terse explorar algunha outras vías de cara a outro tipo de plataformas a través da promotora, pero bueno, serán cuestións a valorar no futuro. Eu as miñas entradas saquei na cola o segundo día,
sin problema, 25 minutos. Fun porque evidentemente non é agradable que unha vez que faz o esforzo traes artistas de primer nivel como Rubén Blades ou persoas que están impactando no panorama estatal, nos festivais máis punteiros como Rosalía, veñen a Santiago, é un esforzo grande, é un cartel moi potente. Bueno, pois ese tipo de cousas empañan, non? E quería tamén comprobar como funcionaba a cola o día seguinte. Funcionou ben, de feito as entradas están agotadas pos dous concertos, pero non foi únicamente unha razón de cuestión de oportunidade de opción cultural, sino tamén por unha cuestión de seguridade, non? É dicir, eu creo que todo gratuito a veces tamén ten un custo e logo a seguridade a veces prima por riba de outro tipo de cuestións, porque claro, se ao final non poñemos ningún tipo de método, facemos un cálculo previo de acceso á praza e nos atopamos cunha gran aglomeración ou con problemas de seguridade, estaríamos falando de outro tipo de cuestións. E eu teño claro que prefiro unhas molestias nunha cola que un problema de seguridade nunha praza de 5.000 persoas, porque iso non me podería perdoar. Valorouse outras opcións no seu momento, que foi poñer entrada para o concerto. E iso hubiera implicado a posibilidade de subirlo a taquilla e etcétera, etcétera, pero desbotouse porque é certo que durante toda a legislatura diferenciouse o espazo das festas de outros espazos e seguiuse apostando polo feito da gratuidade como método de garantir a accesibilidade da xente da cidade a eventos de punteiros culturais. Ese foi un pouco todo o debate sobre o mesmo. Pero non hai outro sistema, tratándose do sistema de colas para organizar e evitar que suceda... Acabo de explicar, Rosa. Quero decir, poderías explorar outro sistema. O sistema co que nos traballamos no auditorio e de taquilla é un sistema que vai a porcentaxe de entrada. É dicir, ten uns gastos de xestión. Podíase ter asumido gastos de xestión a maiores da gratuidade. Ou podíase ter buscado a mellor outra vía a través da propia productora con un sobrecusto do concerto, non? Pero, bueno, no seu momento empezas a falar da invitación previa na xuntanza da Xunta Local de Seguridade. Non referíame co sistema que se... Logo, evidentemente... Se non hai outro xeito de organizar para evitar o que sucedeu outro día. Bueno, sucedeu o primeiro 2 días, o segundo 2 días non sucedeu, e ao final temos a 5.000 persoas que van a asistir gratis a un concerto de Rosalía e un concerto de Rubén Blades, cando o mellor concertos de Rosalía teñen prezos de entrada de 50 euros nos principais festivais, non? As balanzas, en estes anos de experiencia na xestión pública, sabes que todo ten pros e contras. Bueno, pois non sei. Eu creo que evidentemente un prefire que esas cousas non acontezan. E o día seguinte fun persoalmente a facer cola porque quería comprobar, e é certo que en 25 minutos aquelas entradas eran as 6:30 da tarde e foron normais, non? Tamén hubo un método de dar 2 entradas por persoa pola posibilidade de que non houbera acaparación de entradas e pudera socializarse as entradas, e iso exixía unha identificación. O segundo 2 días reforzouse con persoal, reforzouse o procedimento e foi moito mellor. O incidente aconteceu no primeiro 2 días. Pois unha para aprender e de cara ao futuro valorar. Pero, bueno, creo que no global eu quedome con que hai eventos de impacto que están as entradas esgotadas e que vamos a ter a xente como Rubén Blades na súa última xira aquí e a Rosalía, o Xamara Rodríguez e un cartel de festas moi potente na cidade e democrático porque son gratuitas. Bueno, moi ben, pois nada, moitas gracias a todos.